Carl, hai un humano morto na nosa casa. Ei, como chegou aquí? Carl, que lle fixeche? Isto non é cousa miña. Contame o que pasou, Carl. É a primeira vez que vexo na miña vida. Por que mataches a esta persona, Carl? Eu non mato xente. Eso é o que menos me gusta facer. Pois dime, Carl, que é o que estabas facendo antes de que chegase a casa? Nada, estaba arriba. Vale. Estaba sentado na habitación, Sí. lendo un libro. Continúa. E de repente este tipo entrou. Ok. Eu acerquei-me a Sí. él. E nada, apuñalei no 37 veces no peito. Carl, eso mata personas. Ai, que fallo. Non sabía nada. Como podes non saber eso? No, xa, foi fallo meu. Son burro. Donde ten as mans? As que? As mans. Por que lle faltan as mans? Bueno, cociñinas e despois comimas. Carl, Bueno, tiña fame, e xa sabes, se ter ganas de mans, por pois... que ibas a facer eso? Tiña ganas de mans, dame un respiro. Carl, Cando o meu estómago ruge, Carl, solo un hervor manso poden calmar. cal é o teu problema, Carl? Bueno, mato xente como mans, esos son dous deles. Carl, por que fixeches todo eso? Non sei moi ben de que me estás falando. Afundiches un cruceiro inteiro, Carl. Seguro que fun eu. Eu que me acordaría deso. Carl, vin como lle disparabas un arpón na cara ao capitán. Eso parece peligroso. Estabas tirando os rapazos do barco a cabezazos. Eso tuvo que ser horrible de E ver. despois empezaches a darte o lote as esculturas de hielo. Pois gracias a Dios que os rapaces xa non estaban no barco para velo. Carl, por que está a balsa tan roja e pegañenta? Anda, pois sí que está roja e pegañenta. Carl, que estamos pisando. Creerías que é batido de fresa? No, no me creería eso. Gominolas derretidas? No. Néctar de balsa? No. As lágrimas de Dios? Dime a verdad, Carl. Vale. É a amable parexa de vellos do segundo B. Carl. Sí, bueno, estábamos comendo todos os Non caracoles. me podo creer o que estou indo. Non pediría disculpas por facer arte. ¿Dónde está o resto de balsas? Anda, que boa vista. Ni siquiera me din conteo. ¿Dónde está o resto de balsas, Carl? Mirando a trayectoria da luna, do sol, probablemente no fondo do océano, fixenlles buratos a todas a mordisco. Carl. Teño un problema moi serio. Oxe, fuches moi malo. Podes oír eso? É o sonido do perdón. É o sonido de xente afogándose, Carl. Así é como sona o perdón. Gritos e despois silencio. Carl, supoñese que estábamos de vacación. Non sei ti, pero en verdad estou pasando que nin Dios. Acabaches con gobierno sudamericano, O Carl. pueblo xa estaba cansado. ¡Viva la resistencia! E puxeches o líder da resistencia, un ventilador gigante. Era un traidor e un sinvergüenza. Estaba intentando evitar que tirases máis xente ao ventilador gigante. Ui, eso foi un pé. Parece ser que me traje unha persona inteira. Trajaches ao camarero do hotel. Bueno, eso explica por como o mojito está tardando tanto. Foi horrible. A tua mandíbula dislocouse como non é serpiente. Wow, eso mola Non bastante. se te pode sacar da casa, Carl. Eso dume na alma. Ahora ti tamén te portaches mal. Quero ir pa casa. Marchamos. Nese caso, debería mencionar que enchigo o noso equipaje con carne de huérfano. Que? Estou facendo un dragón de carne e non me vale calquer tipo de carne. Sabes que? Da igual. Xa nin siquiera me sorprende. Así non ten gracia. Xa é algo normal vindo de ti, Carl. Terei que esforzarme máis para a próxima, lojo. Por favor, no. Ahora síntome como se estuvera un reto. Carl. Moi tarde para arrepentirse. Ti? Olvidouseme completamente o teu nome. Conocémonos desde fai 3 anos, Carl. Pois xa ves que impresión deixaches en min. Chámome Paul. Que? Que dijo que me chamo Paul. Oh, pensaba que eras unha muller. Que che fixo pensar eso? Sobre todo o sombreiro. Estás seguro? Claro que estou seguro. Bueno, co teu permiso teño que ir a borrar unhas fotos que teño no ordenador. Carl, enchiches a bocata de barro. Joder, menudo desastre. Ainda acabara de limpiar onte, Carl. Non me botes a culpa desto. Estuve dando ao saxofón toda a mañá. Ten a forma das túas pezuñas, Carl. Entonces hai un impostor só. E levan directamente hacia ti. Pista número 1. O impostor en fantasma. Carl, deixa de evitar. Carl. ¡Feliz cumpleanos! Non é o meu. Dime que isto non é cousa túa. Que tal se pides un deseo? Esta vez sí que te pasaches, Carl. Perdón, non te oio por encima do sonido da cidade derretíndose. Como fixeches isto? Con unha pizca de polvo de anta. Carl. Arranquei a etiqueta un colchón. Non é gracioso, Carl. Quen se está rindo? Seguro que os que acaban de explotar, non? Voume daqui, xa tuve insuficiente. Pero pensa en todas as caras a parrilla que podemos comer ahora. Que? Por qué? Porque somos amigos e a amistad consiste en dous compañeiros comendo caras á parrilla. Eso non é amistad, Carl. É asqueroso. Bueno, entonces non che vai gustar a decoración do cumpleanos. Que nin siquiera é meu. Ai, Dios mío. ¡Sorpresa! Ai, Dios. Ah.
Perdón, pensaba que che gustaban as caras. Aquí houve un problema de comunicación. Isto é horrible, Carl. Tes razón, tiña bastante mellor pinta na miña cabeza. Creo que vou vomitar. Ai, Dios, tocoume unha. Creo que non tiña que haber feito isto. Ti crees, Carl? Que queres que che diga? Pensaba que estarían máis feitas, crudas dan un pouco de noxo. Pero ese non é o problema, Carl. Por que pensaches que isto sería unha boa idea? Igual porque son un sociópata peligroso con largo historial de violencia. Oh. Non entendo como eres capaz de sempre olvidarte deso. Carl! Sei que fixeches algo. A que te refieres? Ti sempre fas algo. É un día bonito, estámoslo pasando ben, que é o que fixeches? Estarme tomando por algún tipo de sinvergüenza. Carl! Son un respetable miembro desta comunidade. Non sei que insinúa. Moi ben, Carl. Entonces que fixeches hoxe? Bueno, vamos a ver, lavei o coche. Ajá. Fixenlle unha donación ás chicas scouts da localidade. Seguro. Levei unha película de volta ao Blockbuster. Que máis? Pisei unha xogoniña por accidente. Continúa. Fixen un pouco de bizcocho e plátano para os veciño Pats. Creo que xa está todo. Acabei. E xa está? Eso foi todo o que fixen. Oh! Carl, que é eso? Creo que me olvidei de mencionar unha das miñas actividades. Carl! Pido disculpas, cometí un error. Explícame, Carl. Desde este lado parece un globo meteorológico. Non estou de humor para isto. Ou un destello de lente con algo de polvo. Dimo xa, Carl. Vale. É posible que abriese unha grieta no espacio-tempo coa que podo recolectar millóns de más de bebés. Ja, Como que ja? creo que me esperaba algo peor. Peor, pero esta é unha puñetera locura, tío. Xa o sei, pero a última vez que a bomba cascaras isto non. Veña, mira isto. Como consegui facer isto? Non entendo como ou por que fas nada do que fas. Sabes como se sinte ahora mismo ser Carl? Doe. Non tanto como os bebés, pero doe. Carl, Que? por que solo salen máis de bebés blancos? Bueno, xa sabes, os blancos teñen que pagar. Ah. E o pajo son máis de bebés. Non vas dicilo? Decir que, Carl, Eso, meu nombre, ofendido molesto. voume daqui, Carl. Que? Múdome de casa. É pola transportadora de carne, non? Nunca fuches un fato de diseño moderno. É por un montón de cousas, Carl. Ti déixame que te explique. Eficiencia, industria. Nunca un montón de cadáveres foron tan maleables. Carl. Son o Henry Ford da carne humana. Xa empaquetei. Non vou volver, Carl. Veña, aínda non chegamos á gran sorpresa. Seguro que é horripilante. Vale, pois ahora xa non che quero enseñar. Perfecto, non a quero ver. Joder, hoxe estás sendo moi cabrito. Polo menos eu non tiro a xente a un triturador de carne. Non é un triturador, é un apisonador de huérfanos. Que asco. Sabes que dá asco? A tua actitud. Estás de broma? Que foi o que fixen para merecer esta bosta que sale da tua boca? É todo, Carl. É todo o que sempre fixeche. Todo, incluso cando lle xudía a señora Bixi co seu xardín. Enterráchela aí. É o que ela houbera querido. Enterráchela viva. Non se encargaba das malas ervas. Como presidente da asociación de veciños tuve que tomar unha acción inmediata. Todo o que faz é matar xente, Carl. Eso é como decir que Mozart solo escribía cancións. Estás completamente loco. Anda, eso foi o que dixeron os huérfanos. Esa sorpresa. Non. Eso parece un dragón de carne. Acabaches o teu dragón de carne, Carl. Pode ser. É horripilante, Carl. Gracias. Quen, eu? Non sei a que te refieres. A silla con forma de man, aficioneime a carpintería. E como te sentirías se chamas ao teu traballo unha monstruosidade? Por supuesto que ti que usar caras. Calquera outra cosa se falta yo respeto a arte. Chámaselle modernismo, pero eu fun un paso máis alá porque usei as caras dos membros do Concello Municipal. Non estou de acordo co resultado das eleccións. Alguén teña que facelo. Son un patriota e un héroe. Vale, se te vas a queixar tanto, polles volver a coser de volta. Creo que os seus cadáveres siguen no meu canal de sangre. Eso, eu son o loco, e non a xente que elige os payasos. Se prestases atención nas reunións do Concello, verías que isto non é unha exageración. Que estás facendo? Estar sentado, ti nunca te sentes. Ti sempre estás de pé, Paul, ti non te sentas. Estás sendo moi irritante. Non che importan para nada os meus sentimientos. Podrías, por favor, poñerte de pé, Paul? Xa non conozo a persona que teño diante. No, non te podes quitar a careta. Ten que quedar ben cando te tiro o canal de sangre. Paul, ¿estás ahí? Ding dong. Casero. Entrega de pizza. Departamento de incendios.
Gerente bancario, tes unha cita? Que o que queres, Carl? Quero que se me trate como un amigo, Paul. Xa non somos amigos. Acaso non recibiches o meu piano de disculpa? Os pianos non suelen gritar e sangrar. Supoño que era máis ben unha representación dun piano máis que un piano en sí. Por que non te vas a atormentar a outra persona, Carl? Boto de menos a tua cara de cabreado. E esta careta non dá a peja. Non está tan cabreado. Fixeches unha careta da miña cara? Sí, e falando deso, quizás deberías evitar ser visto por investigadores federales. Carl! Algunhas persoas ahora es conocido como Nikolai Sponigov, líder brutal do cártel ruso do opio. Vaite pa casa, Carl. Estou chamando a policía. Mala idea, Nikolai. E sabes que non hai ningunha cárcel de que non me poida escapar. Estou marcando. Non teño a donde ir. Queimei a casa cando tiña suficientes cisnes dentro e gastei os meus últimos aforros para comprar os cisnes. E de quen é culpa eso, Carl? Da sociedade e dos cisnes. Carl, por favor, dinche as oportunidades que puden, Carl. Simplemente non podo máis. Ese che dese 10 millóns de dólares en efectivo. Non tes 10 millóns de dólares, Carl. Unha vez enterrei un cofre cheo de doblóns. Podo ir a desenterralo? Non, Carl. Ou doblóns ou a miña colección de pelo pico pata. Hai un montón de cousas enterradas nalgún sitio. Vou a puñer música, Carl. Non te vou escoitar máis. Ei! Sinto que a miña versión de carne sea tan pouco agradecida, Carl. Despois de todo polo que pasamos, isto é increíble. Todas as cousas que faz son maravillosas e merecen ser apreciadas. Non te preocupes, xa se lle pasará. Tan pronto como chegue o piano de cisnes. De nada. Carl, non mo podo creer. Que fixen esta vez? Mataches al gen e despedazáchelo, ahora está aquí repartido polo suelo, Carl. Non fixen tal cousa, porque pensarías que faría algo así? Carl, por toda a sangre, os trozos, asesino. Eu creo que me acordaría de haber despedazado e esparcido as vísceras del gen polo suelo. Non é o tipo de cousa que se me olvidaría haber feito. Carl, odiote, Carl, odiote. Mira isto. Mira ahora quen está sendo cruel. Ti, Paul, ti. Carl. Quen dixo eso? Fun eu, Carl. Paul? Sí, Carl. Volviches? Debes acabar o teu traballo, Carl. Meu traballo? Hai moito que facer, non podemos tardar. Dixeches que non ibas a volver. Carl. Sí? Carl. Non sei que teño que decir. Carl. Que? Que estás planeando, Carl? Últimamente estou improvisando, fago cousas según veñen vindo. Ti estás por riba deso, Carl. Vales moito máis que eso. É verdad, sí que valgo. Eres Carl. Sí que son Carl. Carl. Son eu. Carl. Sí que che gusta gritar. Carl. Paul? Carl. Non vexo nada. Tens que salir de aquí, Carl. Este lugar é peligroso. Donde estamos? Buscarei unha luz, Carl. Ok. Non recordo como cheguei aquí. Tens que salir de aquí, Carl. Oh, é meu pozo de cadáveres. Sufriches unha caída terrible, Carl. Creo que me partín as pernas. Corres un gran peligro. Tens que levantarte. Canto tempo levo aquí? Sinto como se levara moito. Teu traballo non acabou, Carl. Tens moito máis que facer. Non creo que me poida mover, Paul. Debes actuar rápido. Non estamos solos aquí abaixo. Debe ser o basilisco. Non nos vai a molestar. O moi inútil solo come chipotle. Estás acercando. Desde cando das tan mal rollo, Paul? Vou buscar unha corda. E un betadine tamén, se topas un. Carl! Xa sei, Carl, sempre que as súas bromas. Paul? Fuches ti? Igual é meu estómago, que está rugindo. Ten ganas de mans. Acordaste deso, Paul? Paul? Carl! Non houbo suerte que acordes? Sinto moito, Carl. Vas ter que facelo ti mismo. Bueno, vaya por Dios. Carl! Non vai a funcionar. Estou sin ánimos. Carl! Moi ben. Oh, ei, como chegaron estos cadáveres aquí? Mataches a toda esta xente, Carl. Coleccionar montañas de carne humana é o que menos me gusta facer. Carl! Son un malandrín. Estou feito un liante de moito cuidado. Ese son eu.
Poño que acabei. Tes que acabar o teu traballo, Carl. Non queda nada que acabar. Acabei con todo. Carl. Xa acabei, Paul. Carl. Por que sigues gritándome? Tes que acabar o teu traballo, Carl. Todas as mans foron comidas, as criaturas de carne feitas, soltadas e tamén comidas. Carl. Sí, foi bastante horrible. Non me podo creer, Carl. Acordaste do vórtice de sangre en París? Carl. Sí. Foi o meu favorito. Carl. Sabes que? Nin siquiera penso que seas Paul. Pois claro que o son, Carl. Creo que eres un impostor e un fraude. Tes que acabar o teu traballo, Carl. Vou encontrar ao verdadeiro Paul. Carl. E non creo que lle vai ajustar ninguna das cousas que fixen. Xa casi estamos. Recordas ese orbe, con todos os nervios, que electrocutaba a xente debaixo da piel? Sí, Carl. Paul vai se cabrear moito cando sepa que fixen eso. Xa casi acabaches, Carl. Cando encontre o Paul de verdade, con quen máis se vai cabrear vai ser contigo. Carl. Suplantación de identidade, eso é un delito. Carl. Gritar, outro delito. Carl. Paul! Carl. Paul! Paul, estás aí? Paul! Estou xusto aquí, Carl. Non o estás, non eres Paul, eres un impostor. Carl. Para! Debes acabar o teu traballo, Carl. Paul! Paul! Xa casi acabaches, Carl. Vou entrar, Paul. Perdón se isto viola a tua orden de alejamiento, pero é importante. Paul! Paul! Oh. Parece que te fuches. Ei! Carl! Non é cousa miña. Carl! Carl!